Pois seguimos adiante, collo o testigo a nosa compañera Sara Garea. Moi bons días novamente neste xa último treito, últimos 40 minutos que temos de programación local neste, como ben lembraba tamén Sara, neste 11S, 11 de setembro, que se vai alonxando no tempo, naquel 11S terrible que todos sabemos o que estaba acontecendo, porque o víamos na tele principalmente, as redes sociais por aquel entón xa non estaban tan activas como o están hoxe. E todo o mundo lembra que estaba facendo aquel 11S, verdade? Bueno, pois neste 11 de setembro, xa saben que nesta emisora de radio seguimos o pulo de Santiago de Compostela e de toda a nosa extensa área de influencia. Traemos convidados. O que temos hoxe aquí, pois está a piques de convertirse no día de mañá nun novo deputado no Parlamento galego defendendo os intereses das súas siglas, do PSDG, tamén de algo moi ben sellado a Santiago de Compostela, como é o secretario xeral dos socialistas en Santiago. Aitor Bouza, moi bons días. Moi bo día. Como está? Na antesala, penso que mañá é o día no que se fai oficial pois a súa entrada no Parlamento galego. Sí, pois a verdade, con moita ilusión, con moitas ganas de atoparme nesta nova responsabilidade e sobre todo polo que iso vai a implicar, non? Porque vamos a poder dar un pasiño máis neste proxecto que estamos facendo en Compostela e agora o que poderemos levar a cabo será trasladar ao Parlamento de Galicia de maneira directa, xunto cos meus compañeiros no Pazo do Hórreo, tamén xunto cos meus compañeiros no Pazo de Raxois, concelleiros e deputados, pois todas as inquedanzas da veciñanza de Compostela. E a verdade é que con un inmenso orgullo e con unha inmensa responsabilidade. E a verdade é que canto máis se achega o día, o momento, a hora en que se vai a facer realidade, pois tamén con un pouquiño máis de emoción e de nervios, non? Para poder estar á altura deste cargo que implica, sobre todo, unha representatividade de todos os votantes que fixeron posible que tamén o Partido Socialista estea representado no propio Pazo do Hórreo, non? E polo tanto, bueno, pois con moitísimas ganas xa de comezar ese traballo e coa mirada posta en poder trasladar toda esa marea de propostas, de iniciativas, tamén ás veces de cuestións que hai que revertir e cambiar por parte da Xunta de Galicia e todo pois con esas ganas de escoitar xa a veciñanza para poder leválo ao Parlamento. Agora falamos do moito que algúns entenden que hai que mudar en Santiago de Compostela, imos falar tamén do que significa ser secretario xeral dos socialistas, de todo o que aconteceu nesta primeira mitade de legislatura, do que resta antes das eleccións, candidato, candidata. Pero este nomeamento, en base pois a un cambio que hubo na delegación do goberno, na subdelegación do goberno, que, por certo, hoxe hubo reunión entre o delegado e o subdelegado, ven con crítica tamén, sobre todo por aqueles que no seu día formaron parte das súas siglas e que agora pois están apeados, non? No grupo de non adscritos. Críticas vedes como é un quita ti para poñerme eu, en fin, como atalla vostede, como acolle vostede estas críticas, esa visión que se quere dar ao conxunto da cidadanía, non? Bueno, eu creo que cando se fala co resentimento ao final se cae na incoherencia, non? E tamén na incongruencia dos propios feitos, porque eu agora neste caso non hai ningún tipo de cambio máis que o propio lóxico, porque cando vas nunha lista electoral, cando un compañeiro dimite, entra o seguinte da lista, que foi o que acaba de ocorrer. Pero é que non é a primeira vez que ocorre en Santiago de Compostela, porque casualmente o 50% das persoas que fan agora esas valoracións entraron xustamente no Concello de Compostela porque previamente dimitiron outras dúas persoas e correu a lista porque efectivamente ese é o sistema democrático no que nos atopamos. Por lo tanto, o primeiro que hai que ser na vida é coherente, congruente co que se defende. E, por lo tanto, eu non quero entrar xa nesas cuestións porque cada un se retracta cando fala. E, por lo tanto, cando tes o teu posto grazas a unha dimisión previa de outra persoa que tamén marchou a outra institución pública, pois a verdade é que pouco se pode valorar cando fais esas consideracións. E o importante agora é que xustamente este cargo que vai a permitir pois ter ao Partido Socialista en Compostela elevar todas aquelas cuestións
ao Parlamento de Galicia, quizáis a frustración de que haxa outras persoas que non podan ter un partido de referencia para poder trasladar as inquedanzas da veciñanza compostelá, pois sexa ese resquemor o que conleva a facer esas valoracións que están moi lonxe da realidade, máis que nada porque agora polo que estamos traballando é o mesmo que levamos traballando ano e medio, porque os intereses da veciñanza sexan realmente os nosos principais intereses. Eu non fago roldas de prensa para criticar persoalmente a persoas, nin tampouco se me verá crispando e insultando. Non, eu fago roldas de prensa como fixemos hoxe pola mañá para criticar que a Xunta de Galicia está deixando ao sistema educativo en Santiago de Compostela baixo mínimos porque non hai profesores, porque os investimentos non son os adecuados e porque realmente reivindicaremos en cada unha das institucións que realmente Compostela ten que estar presente. Para iso creo unha política e para o resto, pois xa yo deixo a outros porque xa eles mesmos coas súas propias declaracións se califican. Que queda de toda esa trifulca? Queda algo nos socialistas de Santiago que amañar, que arranxar, xa está todo solucionado, uns no grupo de non adscritos, dous edís nos socialistas, traballar de cara ao 2027, queda algo que arranxar, queda algo que aínda doa de todo o que se dixo e se sigue dicindo? Eu que nese aspecto nunca levo estas cuestións ao ámbito persoal, non? Porque creo que iso é un erro. Realmente aquí estamos en política para cambiar as cousas da veciñanza e da propia cidadanía. E por iso temos que ser coherentes co que dicimos. Nos presentámonos unhas eleccións como partido e realmente defendemos unhas cuestións importantes para a veciñanza, como por exemplo o pago das facturas. E por iso temos que ser coherentes. E temos que ser coherentes porque as mesmas facturas que se votaron por uns, tanto polo Partido Popular coa abstención, como por outros a favor para que se poidan tramitar, porque ao final, cando estamos falando de facturas, non é o simple feito da propia factura, senón o que está detrás das facturas, que son as familias compostelás que viven grazas a que as empresas poidan pagar realmente os seus salarios como hoxe estamos coñecendo que realmente non está ocorrendo. Por lo tanto, cando estamos en política temos que ser coherentes para poder levar a cabo esas cuestións e, por lo tanto, creo que é moi importante agora o partido está forte, cohesionado, unido dentro das propias Casa do Pobo. E o que estamos traballando é porque facer un proxecto colectivo, pero o fixemos dende sempre. Eu o dixen dende o primeiro momento, cando eu non tiña ningún tipo de responsabilidade pública, porque realmente creo que non fai falla ter un cargo polo que realmente institucional te permita ter esa voz, senón que para estar nos colectivos, para estar as entidades, non fai falla ser cargo público. Eu levo defendendo moitos anos, dende moitísimas posicións diferentes, dende os colectivos educativos, dende as posicións sociais, incluso do deportivo, todas aquelas cuestións que me parecen de xustiza, porque a política non só se fai dende os partidos, senón que os partidos son os que canalizan esas visións. Por iso, non hai que cobrar do público para poder defender a propia veciñanza. Se pode facer dende moitos outros ámbitos. Eu levo 2 anos como secretario xeral e nunca cobrei ningún só euro do erario público para poder facelo e nunca fixo falta. Estiven aí ao pé do cañón intentando defender o que tiñamos que defender, que era os veciños e veciñas de Compostela, como seguiremos facendo en cada unha das propias reivindicacións. Por iso dicía antes que agora vou e que vamos a poder levar todo iso ao Parlamento de Galicia. Xa o estaba facendo a nosa compañeira Patricia Iglesias e o resto de compañeros, pero agora con maior intensidade porque vamos a ter a posibilidade de facelo incrementando pois tamén coa axuda de todos e cada un dos compañeros e compañeras. Por iso eu creo que no partido estamos fortes, unidos, cohesionados, con moitas ganas de ter un proxecto que realmente lle permita ver a cidadanía que o Partido Socialista está de volta e o que nos permita ver que realmente o partido de referencia para moitísimos compostelás e compostelás volva a ser o Partido Socialista porque perdimos as eleccións. Hai 2 anos, o que pasa é que hai xente que aínda non o asumiu. Pero é que iso pasou. E por iso houve unha renovación no Partido Socialista. Porque se perderon as eleccións. Por certo, non era o candidato. E, polo tanto, a partir de aí o que fixemos foi renovar o partido, renovar tamén a propia configuración e a forma de entender como se teñen que facer as cousas e a partir de aí vamos a traballar todos xuntos, cada un coa súa idea, cada un coas súas formas de aportar. Pero o máis importante é que nos centremos no que realmente eu creo na política porque temos que centrarnos en cambiar a vida da xente para ben. Non poñer trabas nas propias administracións públicas como pasa no Concello por egos persoais. Non pode ser que a aprobación dunhas facturas ou non, que é unha cuestión de trámite dun servicio prestado, como é un servicio público de transporte, se este condicionando realmente por egos puramente persoais e por cuestións que aínda non coñecemos e non sabemos por qué. Ao revés, o interese público demóstrase tamén con cada un dos votos que emitimos cando temos a responsabilidade de facelo. E iso é o que hai que facer. E por iso eu creo que a política ten que estar por riba de todo iso. Estamos no inicio de curso, supoño que no día a día da agrupación local de Santiago de Compostela, no seu papel como deputado a partir de mañá, pois son situacións pois de defensa moi semellantes, non? A través do papel da Xunta que tamén ten con responsabilidade cos concellos, neste caso coa capital galega.
galega. Iniciamos o curso, rematábamos o curso cunha nota de prensa de Sindo Guinarte Martabal, do Grupo Socialista, cunha ampla ristra de suspensos no goberno de BNG e de Compostela Aberta. Para o PP, tamén do PSDG-PSOE, porque fala moito de tripartito. Como se inicia o curso? Como se lle di á cidadanía que con tanto suspenso os socialistas siguen, en certo modo, sostendo este grupo de goberno tan irrisorio número de persoas en base ao que as Furnas dixeron, non? Bueno, son varias preguntas nunha, sí. Aitor. Eu creo que o Partido Socialista non está sostendo un goberno, senón que o que está facendo é apoiar aquelas cuestións que van en beneficio da cidadanía. Porque o único pacto que ten o Partido Socialista na cidade de Santiago de Compostela é cos veciños e cos veciñas. E por iso apoiamos aquelas cuestións que son positivas. Apoiamos os orzamentos cando eran cuestións beneficiosas para a propia cidade, para os propios veciños dos barrios, para as propias infraestructuras, para os propios servicios. Evidentemente, agora pasaremos ao seguinte punto, que será exixir que se cumpla, que tamén é moi importante. E por iso, a ver, resulta un pouco irrisorio que o señor Borja Verea faga esas valoracións, porque ao final o que está facendo con esa forma tan histriónica de facer oposición na que permanentemente está a confrontación, pero sin ninguna achega en positivo, pois a veciñanza tamén xa sabe o que hai. Por iso nos o que queremos facer é construir en positivo. Nós non estamos no goberno por unha decisión de partido, xustamente porque entendíamos que os veciños e veciñas de Compostela nos puxeron na oposición. Iso non quere decir que teñamos que ser obstruccionistas absolutamente de todo, senón que o que temos que facer é poñer propostas en riba da mesa en positivo, como fixemos en vivenda. Temos que atallar as cuestións de vivenda baleira, porque non están feitas, ou as zonas tensionadas. Nos levamos reivindicando moito tempo, e a moito nos costou xustamente defender estas cuestións que se puxeran en riba da mesa, porque nos parecían prioritarias e fundamentais. Porque realmente as zonas tensionadas, o goberno, claro que suspende. Por que non fixo ben os deberes? Por que non vimos como fixo o goberno de Inés Rei de maneira inmaculada todo o expediente en menos tempo e moitísimo mellor, que xa conseguiu que se declararan zonas tensionadas e que agora estén e se poidan limitar os prezos do aluguer. En Santiago de Compostela, empezando antes, fixeron mal o traballo, o presentaron despois e aínda por riba agora siguen dándolle voltas. O que teñen que facer é, se non saben facer o traballo, contactar co goberno de Inés Rei para ver como se fai a documentación, pero non é porque realmente vexamos que se pode facer mellor soamente, senón porque vemos que é unha incompetencia habitual. Vemos tamén o servizo de limpeza, que cada vez vai a peor, pero unha sensación, un sentimento que vemos na cidade. Ti falas coa propia veciñanza de Compostela e ves claramente que pensa que o goberno está paralizado absolutamente e, polo tanto, a cidade se paraliza por culpa de que o goberno deixa absolutamente os temas importantes, como son fundamentalmente os servicios tamén, desatendidos. E, polo tanto, todo iso marca unha política. E nós o que queremos é contribuir nasquelas cuestións que sexan positivas, como comentábamos antes co tema das facturas, co tema dos orzamentos ou como calquera votación que sexa en positivo, como fixemos en Peleteiro. Nós non fomos incoherentes como fixeron outros partidos como o BNG ou Compostela Aberta, que dixeron unha cousa, logo fixeron outra e agora venden outra distinta. Non, nós defendemos sempre os intereses da veciñanza. Posición constructiva, que se di. Claro, pero fiscalizar, pero claro, consumindo. por suposto, é que nós non formamos parte do goberno, pero evidentemente vamos a aportar en positivo. Cando haxa que criticar, será unha crítica, pero tamén cunha aportación que diga, non, nós creemos que hai que facelo desta forma, porque criticar por criticar é moi fácil. Como ve a cidade vostede? Eu creo que a E cidade... polo tanto o goberno que xestiona a capital? Eu creo que era o que comentaba agora, non? Eu creo que a cidade está paralizada. Paralizada no sentido de que os servizos, como a limpeza, pois está absolutamente denostado nesta cidade. Pero é que só hai que sair á rúa. E non poñen ningún tipo de solución. Pero é que seguimos vendo cada paso que dan respecto ao resto de cuestións e tampouco avanzan. Porque vemos que os contratos tampouco saen adiante. Vemos como, a continuación, todo o lío que se fixo dentro da propia administración do propio Concello respecto ás prazas non só de protocolo, sino ao resto de procesos selectivos, está igualmente paralizado. Pero en materia de vivenda non avanzamos, porque están as parcelas aínda sin ceder á Xunta de Galicia. Pero como pode ser? Unha cuestión tan prioritaria como é a vivenda, é que non apostamos. Realmente, o goberno non fai os deberes en todas esas materias. Pero por iso dicía e enumeraba antes as vivendas baleiras, as zonas tensionadas, pero tamén as parcelas cedidas á Xunta. É que como pode ser? E, polo tanto, claro que ten un suspenso a alcaldesa, pero ten un suspenso porque non fai os deberes. Pero a cuestión distinta é que cando nós teñamos que facer o noso voto e poñer en riba da mesa as cuestións que creemos prioritarias,
Pois teremos que, evidentemente, poñer algo en riba da mesa que sexa útil. Cando incrementábamos o importe para o rural, é que nos parecía importantísimo o saneamento, o abastecemento e tamén todas esas partidas. Pero tamén cando condicionamos todas aquelas cuestións para os polideportivos, para os centros educativos tamén, non se fixeron, non hai un plan de infraestructuras. Só hai que ver como está tamén a cidade respecto ao deporte. Non se dan os horarios para os propios polideportivos, a instalación de Santa Isabel está cerrada sin tampouco unha planificación, e que está todo deixado, e por iso está paralizado en xeral. É que non hai un servizo que podas dicir, bueno, pois é que isto vai correctamente, as licencias tardan unha eternidade en darse, entón, todo o que podas ir analizando da cidade está paralizado. Entón, claro, nos íamos a ir pasariño a pasiño, como xa levamos dito, reuníndonos con cada un dos colectivos desde as entidades e iremos agora, en maneira propositiva, ir poñendo todas esas cuestións en riba da mesa. Con tanto suspenso, hai outras opcións matemáticas que darían a oportunidade de que outras persoas fosen rexidores. Sería aínda peor? O entende así vostede? Non cabe ninguna dúda. Sí. Eu non teño ningún tipo de dúbida de que sería moito peor, porque se xa na oposición non sabe facer oposición de maneira constructiva, non quero nin imaginar se ten que ser o alcalde da cidade. Por suposto que sería moito peor. E, evidentemente, nos sempre imos apostar porque haxa partidos de esquerdas e progresistas que sexan os que lideren dentro da nosa posibilidade. Non cabe ninguna dúbida, o Partido Socialista non ten ninguna dúbida respecto a ese tema. Pero non quita que vayamos a ser exixentes. É que nós estamos na oposición porque vamos a contribuir en positivo cando corresponda, pero a exixir que se cumplan os pactos, que se cumpla tamén coa cidade e cos veciños, e, por certo, coas promesas electorais. Porque a alcaldesa se lle enchía a boca cando estaba na oposición para exixir certas cousas, como, por exemplo, o diálogo. É unha mágoa. Por que non vemos como este goberno realmente dialoga? Porque antes, supostamente, outros non o facían. Moito máis fixo Bugallo. En moito menos tempo, Bugallo dialogou o doble. É que aquelo era un exemplo. E agora é o contrario. Agora vemos como o diálogo é a excepción. É a excepción porque se é obrigada a facela cando xa os colectivos se reivindican, cando os partidos exiximos, pero non pode ser. Como realmente está ocorrendo isto? Pois claro, estas cousas non podemos permitir que pasen. Que se faga de costas á propia veciñanza, ás entidades e á cidadanía, ao goberno da cidade. Falta solo industrial, o comercio pequeno pecha 100 comercios no último ano, o turismo, o aeroporto de Santiago de Compostela cada vez con menos brillo, que son tantos os aspectos, non? Efectivamente, é que temos a maiores cuestións importantes que se teñen que ver dentro dunha estrategia de cidade, un proxecto de cidade. Por iso nós estamos nas cosas do día a día, porque temos que estar, pero queremos facer un proxecto máis ambicioso, no que a xente se volva a sentir orgulloso de ser compostelán, e poder dicir que vive en Santiago de Compostela porque é unha cidade de oportunidades, de querer quedarse a vivir aquí, porque hai, aparte, posibilidade de que os seus fillos ou os seus netos podan ter un traballo, que se amplíe o polígono non por o simple feito de que se amplíe unha infraestructura, sino porque iso vai a traer máis emprego, vai a traer máis empresas, vai a traer tamén máis calidade. Claro que sí, temos unha universidade punteira no mundo en investigación, pero como non vamos a traballar da man todas as administracións e tamén facer posible iso? Iso reivindicaremos tamén a Xunta de Galicia e o señor Rueda de que non se esqueza da capital de Galicia existe e de que non pode deixar nos orzamentos, como vai a pasar agora, non pode deixar esquecida a capital de Galicia en todos esos ámbitos. Non só pois, nos centros educativos, nas urxencias que estaban absolutamente colapsadas, o vimos neste verán, que é unha auténtica vergonza, os servizos públicos, pero tamén en todo isto, na planificación da cidade. E a planificación da cidade implica o turismo, implica o comercio. E a Xunta de Galicia se ten que implicar tamén, como tamén falábamos das infraestructuras, non pode mirar para outro lado. Se noutras cidades de Galicia o fai, e fai investimentos altos para poder axudar os concellos porque son do Partido Popular, tamén o ten que facer na capital de Galicia. E iso é o que lle imos a exixir. Por iso temos unha oportunidade moi boa agora para evidentemente exixir o que é de xustiza. E exixir tamén ao goberno municipal que non pode estar, e que non sabemos a que está. Por que non lle exixe a Xunta de Galicia tamén todas estas cuestións? É que non sabemos se que están desbordados, se é incompetencia, non sabemos moi ben o que é. Pero queda pouco tempo de mandato. É que teñen que poñerse as pilas, porque a cidadanía está observando. E, polo tanto, teñen que facer menos de comentaristas de outros partidos e centrarse na acción do goberno, que é para que se lles escolleu.
Cal pensa que vai ser a súa primeira intervención no Parlamento? Todo o que estamos a falar, un pouco, resumido. Bueno, a verdade é que ainda eso non o sei, pero o que sí teño claro é que o que vai a ser é a defensa evidente dos servizos públicos. Porque temos a día de hoxe un goberno na Xunta de Galicia que o que se dedica é ir en contra automáticamente de cada un dos dereitos da cidadanía básicos. A educación, a sanidade, son piares fundamentais do noso estado de benestar. Ahora, ao inicio do curso, vemos como faltan os profesores nos centros educativos. Só hai que ir ás portas a ver como se manifestan os pais nos Monte dos Postes o outro día os pais e nais reivindicando que realmente se cubriran as prazas. Pero en cada un dos centros, en Vite porque faltan as propias infraestructuras, en Fontiñas, é dicir, en cada un dos centros iremos a partir desta semana, a reunirnos con cada unha das AMPAs da comunidade educativa para poder ver todas esas demandas e trasladalas ao Parlamento. Imos a leválas ali para que nos contesten e nos digan por qué realmente faltan profesores de apoio, por que a calidade da educación vai en contra e en detrimento xustamente das persoas que teñen que verse beneficiadas. Por unha política, porque non é por falta de cartos. Teñen que facer maior investimento? Por suposto, pero o que hai que facer é redistribuir o orzamento de outro xeito. Cartos hai, pero hai que destinalos a educación. Besteiro chegaba in extremis nas últimas eleccións e agora está como membro da oposición, pero sí que vemos que ten ou a percepción que algúns terán é dun perfil baixo, de esas trifulcas políticas soen chegar do grupo de goberno e do BNG. Como ve vostede a Besteiro na súa actuación que fai na defensa dos seus intereses no Parlamento? Bueno, eu creo que a parte agora a día de hoxe está cada vez mellor, non? Pero cando chegas a un sitio que descoñeces, nos pasa a todos, non? Cando chegas a un sitio que descoñece, como é o Parlamento, Besteiro nunca estivera no Parlamento, pois alguén pode chegar a entender que realmente que este de perfil, pero ni moito menos. Só hai que velo agora no mes de agosto, nos incendios. Estivo aí, ao pé do cañón. Outras forzas políticas non poden decir o mesmo, pero Besteiro estivo acompañando cando tiña que acompañar, estivo exixindo cando tiña que exixir, e non facendo populismo, por certo. Pedimos exixencias ao presidente da Xunta de Galicia, e incluso esta mesma semana pediu a dimisión nunha intervención, creo que bastante contundente, respecto a cal foi a xestión neglixente da Xunta de Galicia en materia de política forestal e de incendios. E, por lo tanto, vexo un Besteiro que cada vez con máis forza está demostrando que realmente vai a poder ser un bo presidente da Xunta de Galicia. Eu non teño ningún tipo de dúbida. O que pasa é que ás veces hai que ir chegando aos sitios, pouco a pouco. Non se pode pretender chegar e arrasar con todo. E ás veces, simplemente polo feito de que hai outros partidos que intentan facer ver que Besteiro non está, ou que Besteiro directamente ten un perfil baixo, pero ni moito menos. Perfil baixo tiveron outras persoas e outros partidos nesta vaga de lumes, pero como falo da vaga de lumes, falo de que o anterior domingo estivo Moaña tamén reivindicando a sanidade, ou os centros educativos en cada un deles, en cada unha das comarcas, está en cada un dos sitios onde realmente ten que estar por onde hai un problema, é o que temos que facer. O que pasa é que chegou nun momento no que o partido tiña unha situación difícil, agora hai que reconstruílo, velo dende fora e comentalo, claro, eu entendo que realmente é difícil velo ao principio, pero hai que ir pasiño a pasiño, as cousas non se fan polo tellado. Ao final, as casas temos que facelas cos cimentos para que teñamos un partido sólido. E a partir de agora, aparte, se vai a facer un traballo no territorio, cos propios deputados, ahora pezan os orzamentos, pero tamén coa propia militancia. Así se comprometeu e así o vai a facer. Por lo tanto, eu o vexo en moi bo momento. E aparte, canto máis pase o tempo, estou convencido de que irá moitísimo máis a mellor. Permítame que dé un salto hacia a política nacional e tamén tendo en conta pois as impresións que aquí en outros medios dou, por exemplo, Balás García, alcalde de Ames. El manifestouse sobre un adianto das eleccións, que sería bo. Como ve vostede todo o que está ocurrindo no seu partido, noutras latitudes, pero que ao final, pois, entendo que unha preocupación, ou non, para as eleccións de cara a 2027, todo o que está acontecendo na política nacional, en este caso, pois, no que afecta ao PSOE. Bueno, eu creo que o presidente Pedro Sánchez fixo o que tiñan que facer, non? Ser contundente en canto se detectou o máis mínimo indicio de que puidera haber calquera caso de corrupción. Eu creo que ser implacables coa corrupción é justamente iso. Non destruir a martillazos discos duros, non poñer choferes ás persoas que supostamente cometeron eses feitos e, polo tanto, ser exemplar na resposta. E, polo tanto, eu creo que o Partido Popular, cando nos ven a falar de corrupción, tendo ao seu líder que viaxaba cun narcotraficante, recoñecido e coñecido,
vendo todas as causas pendentes que ten o Partido Popular, leccións poucas nos pode dar o Partido Popular. Porque aparte o Partido Socialista actuamos con contundencia e inmediatez. Esa é a diferencia. Eu creo que por iso, xustamente, a resposta que deu Pedro Sánchez é a que tamén esperaba a cidadanía, o que non podía ser de outra forma. Porque Pedro Sánchez comprometeuse a facer unha política limpa. Eu estou convencido de que Pedro Sánchez é un político limpo. E por iso xustamente tamén recibiu o apoio da cidadanía, que é o que non é capaz de entender o Partido Popular, que se cree que o poder é deles, que non é capaz de asumir que realmente Pedro Sánchez é o presidente lexítimo de España, porque realmente a cidadanía votou para que puidera selo. E Feijóo non o é porque non o votaron, que é o que non é capaz de entender. E, polo tanto, eu creo que o que ten que facer o presidente é seguir gobernando xustamente polos intereses que está defendendo este goberno. O goberno defende que se aumente o salario mínimo. O goberno defende a todas as persoas que precisan da política para vivir en dignidade. E por iso, como non pode defender que siga o presidente do goberno ao fronte dun goberno que leva estando atacado por cielo, terra, mar, aire, por todas partes, por cada sitio por onde puideron, e aínda así, aí sigue. E, por lo tanto, eu teño admiración absoluta por un presidente do goberno que até incluso no persoal lle están atacando, está aí, aguantando o tiro, porque realmente o fácil sería marchar. Pero está aí, porque sabe que realmente el representa a esperanza de moitos españois, moitas españolas e moitos compostelas que están agardando que o goberno non marche para que non chegue Vox e implante todas esas medidas en contra dos dereitos sociais, das mulleres, do colectivo LGTBI, dos inmigrantes e todas esas cuestións nocivas para o Estado democrático que vai a implantar Feijóo se chegase algún día, que eu estou convencido que non vai a pasar, pero se chegase algún día a gobernar con Santiago Abascal de vicepresidente do goberno. O tempo vai transcorrendo, son moitos os temas, neste curso vai estar aquí, se lle apetece moitas máis veces para falar, e diferentes membros tamén do Grupo Municipal Socialista e demais. Falamos das eleccións 2027, haberá que buscar un candidato ou unha candidata. Supoño que estarán traballando nesta historia. Bueno, de momento os prazos non os marcamos nós, non? Nese aspecto, xa sabedes que realmente o procedimento que se vai a seguir ben establecido pola Executiva Federal, polo partido a nivel federal, e polo tanto, en canto se abra o proceso, bueno, pues, haberá xa que ter unha vía explorada, evidentemente, pero ao final, isto, o bo de ter un partido democrático como o Partido Socialista, é que haberá unhas primarias e se poderá presentar quen queira. E, polo tanto, calquera compañeiro ou compañeira vai a poder presentarse a esa votación e poder concurrir a ser a persoa que lidere esa lista electoral para presentar o proxecto. Por iso nos agora estamos centrados no importante. Que dicirlle a cidadanía? Queremos facer un proxecto alternativo, temos un proxecto de futuro, para Compostela. Non só hai que mellorar a limpeza nos barrios, non só hai que mellorar os polideportivos que están como están, non só hai que mellorar os centros educativos, senón que temos que ter un proxecto de cidade cara a longo prazo, para que a xente poda vivir aquí. E por iso estou convencido que vamos a conseguir. E despois faremos a segunda parte, que poñerlle cabeza a ese proxecto. Pero a cidadanía sabe e ten que saber que o Partido Socialista está traballando niso. Sobre todo no proxecto, nas ideas, e que podamos presentarnos en 2027 non só cunha persoa que lidere ese proxecto e unha lista electoral, por suposto, senón con moitas ideas que nos permitan darlle un cambio a esta cidade. Temos 2 cidades de referencia que podemos ver, ou 3 incluso, Lugo, Coruña, Vigo. Vemos como avanzan e as cidades realmente están de maneira exponencial e ti vas ali e a xente está orgullosa de vivir nesas cidades. Santiago de Compostela vemos que aparte é unha cidade apagada, só hai que ver as festas. É dicir, que festas? Claro, esa é a pregunta que se fai toda a cidadanía. Claro, entón, non pode ser. Se abrirá agora mesmo ese proceso de buscar un candidato ou candidata, agora, ás 12:47, vostede entraría no bombo? E que como os futuribles realmente non deixan de selo, realmente... Por iso aí algo hipotético, o desexo. O hipotético e o desexo ten que ser que realmente nos presentemos a mellor persoa para liderar ese cambio dentro da propia cidade. E, por lo tanto, eu presentaríame se fora realmente a esa mellor persoa para facelo. Pero eu teño claro que a política... Dixo que sí, entón, presentaríase. Non, digo que realmente o que temos que saber cada un de nós é que temos que saber o noso posto que ocupamos, que ás veces tes que estar de primeiro, ás veces tes que estar de segundo, ou ás veces tes que estar ao lado apoiando. E, por lo tanto, a día de hoxe non se dan as condicións para poder saber se teño que estar liderando ese posto ou non. O que sí que teño claro é que o que teño que rearmar é o partido, que para o que me escolleron de momento, liderar o partido, e despois veremos se toca liderar tamén esa propia
lista electoral. Porque o importante, por eso dicía, que non é unha cuestión de agora ou de despois, é que saber que eu teño a fiel convicción de que eu vou a estar apoiando, sexa eu ou sexa quen sexa, ao 100% para que recuperemos a alcaldía de Santiago de Compostela. Hai mentideiros, vostede sabe, hai dimes e diretes, hai rumores, hai... na executiva está Marta Álvarez Santullano, que coñece o Pazo de Raxoi, foi concelleira, tamén se fala pois de Patricia Iglesias, que nas últimas comparecencias está moi preto de vostede, na última comparecencia que fixo vostede tamén soa, o delegado do goberno, bueno, son nomes que poderían, non, entrar nese bombo. Por suposto, é que temos... Xunto con outros. Con moitos outros, sí, por suposto, pero que o Partido Socialista de Santiago ten moitísimas persoas de referencia que poderían ser. É que bo que temos, é que temos un capital humano que dá gusto. É que por iso temos un proxecto colectivo. Porque o proxecto do Partido Socialista non se basea nunha única persoa. Do mesmo xeito que os proxectos colectivos no pasado, efectivamente, foron liderados por persoas que foron capaces de trasladarlle á cidadanía realmente un gran proxecto, pero estaban acompañados de compañeiras e compañeiros que tamén impulsaron eses cambios. E, por lo tanto, é o que temos que conseguir. Pero claro que poden ser todos eles. Sería boa experiencia que xa tivera, que xa unha experiencia previa en estar en Raxoi e coñeza o funcionamento e o mecanismo, ou non é imprescindible, segundo vostede? Eu creo que todo é positivo, non? As experiencias que se teñen sempre, todo é moi positivo, como non? Ao final, todo iso suma. Todas as experiencias que teñen cada unha das persoas. Cada un de nós temos as nosas experiencias distintas. Eu creo que todo vai en positivo. E a parte positiva tamén é que eu creo que todas as persoas ás que te refires, eu estou convencido de que xustamente se teñen que dar o paso ao darán, se teñen que dar o paso ao darán, e se teñen que estar ao lado apoiando, tamén van a estar apoiando. Porque son persoas que xustamente queren o partido non polo simple feite do seu ego persoal, senón porque lle vai a ben o partido, porque lle vai a ir ben aos veciños. E por iso eu estou moi orgulloso de liderar este equipo de xente na que está todas esas persoas que dis, e moitas outras que tamén podemos incorporar, e moitos compañeros e compañeiras que temos que poden enfrontarse a ese reto que é, ao final, tamén ir a unhas eleccións municipais. Pois sí, por lo tanto, na capital galega. Efectivamente. Cando é a data definitiva para traballar neste asunto? Final de ano? Non podemos establecer datas aínda, porque aínda non estableceu o partido a nivel federal, pero evidentemente eu creo... Canto antes. Pues claro, sí, o Galla podemos facelo canto antes, pero como non depende de nós, é mellor que non nos poñamos datas, pero pola nosa parte, polo que respecta a nós, pois evidentemente canto antes podamos facelo para tamén darlle a coñecer a toda a veciñanza e que todo o mundo poida coñecer a persoa que sexa que lidere ese proxecto, pois benvido sexa. Pois señor Bouza, graciñas por vir ata aquí, iniciar o curso con nós, moitísima sorte e parabéns por ese nomeamento, que ao final o entendemos como a defensa tamén dos intereses dos que vivimos en Santiago de Compostela e que vaya ben ese periplo. Moitísimas grazas, un placer, e xa sabedes que estou aquí para vos cando que irades. Graciñas. Aitor Bouza con nós. ¿Sabías que con Ojo al Vatio 9 de cada 10 personas ahorran en su factura de luz y gas? En Ojo al Vatio comparamos tu factura con las opciones más competitivas del mercado y te mostramos la más económica para ti. Solicita ahora tu estudio energético gratuito. Solo necesitamos tu última factura y te diremos cuánto puedes ahorrar, sin compromiso, sin letra pequeña, sin trucos, solo ahorro real. Visítanos en ojoalvatio.es, en Rúa Agro da Magdalena 7, Milladoiro. A Mercadoría. Visita el auténtico outlet de cerámica portuguesa al peso. Vajillas de Gres o Loza. Piezas totalmente exclusivas. Nunca tan barato. Copas, vasos de cristal tallado, platos, fuentes, mantelería, cubertería e infinidad de artículos de cerámica para decorar tu hogar. A Mercadoría te ofrece los mejores precios de toda Galicia. Estamos en calle Nobel 27A, Polígono Espíritu Santo, y en Isaac Peral 36, Polígono de Agrela. Síguenos en redes sociales. A Mercadoría /outlet. Packs Baños de El Outlet. Pack tu baño completo por muy poco. Renovar o comprar tu nuevo baño nunca fue tan fácil. Desde 2.366,33 euros, IVA incluido. Baños completos pensados y prediseñados para ti. Una forma de elegir tu baño fácil, sencilla, económica, que te ahorrará tiempo y dolores de cabeza. Precio cerrado, primeras calidades, múltiples combinaciones. Promoción lanzamiento, envío gratis. El Outlet. Lo último en baño y construcción. Para más información, El Outlet, Avenida San Marcos 70.
72, nave 1B, Santiago de Compostela. Horarios, lunes a viernes de 4 a 7 y media de la tarde. Sábados de 10 de la mañana a 1.